platóns virtuais de televisión son unha tecnoloxía que permiten combinar en tempo real imaxe real, gravada por unhas cámaras nun plató de croma xeralmente verde, con imaxe virtual xenerada por ordenador. Para que isto sexa posible, a composición teña sentido e sexa, digamos, coherente, é preciso que as cámaras virtuais e reais estén colocadas exactamente na mesma posición. Para isto usamos unha serie de sensores que o que nos din é a posición e orientación das cámaras reais coas que estamos gravando os presentadores para poder simulalas en tempo real, que isto é importante, en directo, no plató virtual e que o movimento de ambas cámaras sexa coherente. Esta é unha tecnoloxía moi potente, xa que nos permite meter a persoas reais en calquer tipo de contorna virtual. A principal dificultade que presenta, digamos, é o custe de instalación deste equipamento, por exemplo, que acabamos prácticamente de estrenar en febreiro de 2024 na Universidade de Santiago de Compostela, así como a dificultade de manexo. Para que vos fagades unha idea, esta instalación conta con 9 ordenadores que traballan sinérxicamente para conseguir que todo isto funcione. Iso fai que faga falta todo este material e moito persoal técnico, digamos, para manexar este equipamento, o que lo fai realmente bastante custoso. Nós estamos traballando nun proxecto xunto con Brainstorm Multimedia, que é unha empresa española que se dedica a xenerar software para este tipo de solucións. Estamos traballando en reducir costes, pero tamén reducir a dificultade de manexo destas tecnoloxías. Cal é o obxectivo? Acercalas a un público maior. Exemplo, o profesorado universitario ou o profesorado en xeral de institutos ou mesmo de colexios. Para iso, o que facemos é simplificar completamente o que é un plató virtual e facemos que só sexa necesaria unha webcam, un ordenador e un fondo verde que pode ser unha tela ou un desplegable. O propio profesor, ademais, neste caso, pode manexar o sistema a través dunha interfaz amigable e que se pode aprender nun tempo medianamente reducido. Con isto que facemos? Pois mellorar desde o punto de vista visual e comunicativo as píldoras educativas que os profesores poden facer, ou mesmo ten unha gran potencialidade de cara ao ensino a distancia, xa que non só metemos o profesor dentro dun entorno virtual, sino que podemos mostrar obxectos 3D e outro tipo de contidos dentro dese entorno, pois mellorando moito o resultado do que pode ser unha videochamada tradicional a que ao mellor estamos máis acostumados, na que o presentador aparece no seu despacho ou na súa casa por riba dunha presentación de PowerPoint tradicional e completamente plana. As principais liñas de investigación neste sentido que estamos a desenvolver céntranse en varios aspectos. O primeiro é o da telepresencia síncrona. Que significa isto? Pois ter a diferentes persoas localizadas en diferentes lugares do mundo e situalas en tempo real, é dicir, en directo, nun mesmo espacio virtual. Isto permitiría, por exemplo, dar concertos con músicos en diferentes partes do mundo ou mesmo facer ponencias ou encontros ou entrevistas con xente que está situada en diferentes lugares en que teñan que desplazarse físicamente. Outro dos puntos nos que estamos traballando tamén bastante intensamente é no da interacción natural do presentador. Estamos acostumados a que os presentadores leven un mando para controlar o seu entorno e nós o que buscamos é que con xestos naturais, cunha interacción como a que teñen no mundo real, poidan manexarse dentro deste mundo virtual no que os elementos son todos xerados por ordenador. Para facer accesible esta tecnoloxía, este plató virtual que está situado aquí na Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, creamos a plataforma tecnolóxica Virtus, que é unha plataforma de investigación virtual da USC, que pretende dar servizo tanto á comunidade universitaria como ao entorno profesional audiovisual galego, que vexa utilidade ou que queira utilizar este tipo de tecnoloxías inmersivas ou de realidade mixta para a divulgación de contidos, para a xeneración de novos formatos ou para a xeración de calquer tipo de contido audiovisual.